Benvidos os de sexto. Hoxe queremos traer o pasado ao presente, coñecer de primeira man que pensaban e sentían os cativos e as cativas de hai case 100 anos. Para iso, vouvos a presentar a Balbino, un neno dunha pequena aldea de Galicia que soñaba con coñecer os misterios da vida, que tiña ilusión de vivir e de aprender, que experimentou o amor e a amizade, pero tamén a pena e a xenreira. Balbino era sensible, intelixente, imaginativo e cariñoso. Ao ler este relato, podedes imaginar que a infancia de agora é distinta a daquela época, pero as emocións e os sentimentos son os mesmos. Os tempos mudan asiña, as costumes, os traballos, as veces cambiaron moito desde que Balbino camiñou polas corredoras xogando co seu can Pachín. Naqueles tempos, as nenas e os nenos tiñan que axudar moito nas súas casas e traballar arreo, desde que nació o sol. Por sorte, iso cambiou. A escola era importante, pero poucas familias podían permitirse que as súas fillas e fillos aprendesen, porque necesitaban que levasen as vacas ao monte, ou musisen as cabras, ou apañasen a erva. O tempo contábase polo paso de estacións e os trapegos da labranza que de vez en cando deixaban un ganaco para lecer e a festa, sempre tan deseada. Eran tempos duros, nos que cada agasallo era un tesouro, cada historia contada un privilexio e cada xogo un momento máxico. Así a todo, tamén había tempo para o amor e para a amizade. A natureza formaba refuxo para escapar das obrigas. As árbores, os ríos, as montañas acompañaron a Balbino na súa infancia e son protagonistas desta historia tenra e dura ao mesmo tempo. Queremos compartir con vos as emocións que sentimos, convidándovos a escoitar esta teatralización do relato escrito por José Neira Vilas, alá polo 1960, e titulado Memorias dun neno labrego. A Balbino gustaba de ir á romería, troulear, correr a buscar as canaveras dos pobetes. Púñanse as cazulas coloradas cando escoitaba o rechouchío da festa. Andrómenas, Antonia! Balbino penaba porque estaba de loito. Poucas veces bailou ca música das gaitas. É verdade, morrera o seu tío Braulio e todos na familia tiveran que poñer loito. Felisa, ti non tenes lembras das gañas que tiña de marchar da aldea? Tiña esa senreira as penurias dos labregos, que traballaban arreo día e noite. Non te creas, o que máis lle amolaba era ver os señoritos da vila que ignoraban os traballos da aldea. El quería andar polo mundo, ir a mares, terras que non coñecía. Quería entender todo o que o rodeaba. Ramona, ti falaches moitas veces diso con el? Contábame as súas inquedanzas, soñaba con deprender cousas novas. Eu coido que as cavilacións do Balbino eran sobre a pobreza. Lembrades vos cando o seu mismo Miguel marchara para as Américas? Lémbrome ben, estaba farto de que lle dixeran que era demasiado pequeno e non deixaran ir con el. Balbino quería facer cartos e voltar rico, como aqueles que traían coches que non cabían polas corredoiras. Pero as nosas vidas eran miserentas. Ai... Algúna vez lle zoscaran por ter fuxido da casa. Todos recibimos alguna tunda, daqueles tempos era normal. Menos mal que tiña Pachín, o can andáballe sempre detrás. Eu nunca vira tan triste como cando lle morrera o can. Sempre estaban xuntos, sempre camiñaban unidos devagar polos camiños e as eiras. Algúns rapaces sentían envexa de Balbino e o can non aturaba brincadeiras de ninguén que non fose Balbino. Pobre Pachito, morreu daquela maneira tan injusta, fora por culpa do raposo. Fora por culpa do boticario, que envenenou as galiñas para que as comera o raposo. Canta mágoa lle dera que morrera sen bochío. Tamén lle morrera o padriño, queríalle moito, eran grandes amigos, falaban de moitísimas cousas. Mais todo o que o seu padriño ensinou valeu para moito. Para entender o mundo, para entender as persoas, para entender a amizade. As cavilacións de Balbino deixábanme pampo, a súa cabeciña sempre andaba a pensar nas cousas da vida e da morte. Nunca esquecerei cando Lelo e Balbino se fixeron amigos. Aqueles días de confidencias e troulas fixeron felices aos compañeiros.
Lelo tamén marchara para as Américas e Balbino voltou a quedar só novamente. As cartas que lle escribía dende ese novo mundo aledaban o corazón do noso amigo. As lembranzas dunha época que xa fuxiu quedaron escritas por este neno. Podería ser a historia de calquera outro que viviu neste momento da historia, nesta Galicia de antes, nesta nosa terra. A memoria é un grande tesouro. Os recordos que sempre nos acompañan e nos definen son parte de nós. Por iso, a historia de Balbino é parte da nosa historia. Forma parte da nosa memoria. Memorias dun neno labrego.